Continuamos en Vigo y por hoy vamos a hablar del eixo atlántico en un día en el que tenemos que hablar sobre agenda urbana, estrategia común. Hay una fecha marcada en el calendario, 15 de marzo en A Coruña se va a presentar una de las primeras estrategias de agenda urbana de Europa, de todas las zonas transfronterizas, y es la que han estado aquí trabajando desde hace mucho tiempo en el eixo atlántico. Os acordaréis que aquí hicimos también un programa específico de agenda urbana hace unos meses en donde conocimos, entre otros, el caso de Bilbao, el desarrollo de Bilbao y el desarrollo de Bilbao entendido como un área metropolitana. Por eso queremos conocer más detalles de por dónde pueden ir los tiros cuando hablamos de agenda urbana y cómo se puede pasar de las palabras a los hechos, que eso también es muy importante a la hora de plantear la agenda urbana tamén del eixo atlántico, esa estrategia conjunta. Para falar destes asuntos temos con nós a un diputado que xa estivo aquí con nós do Partido Popular, que coñece moi ben esa estrategia, que é un dos coordinadores e que queremos coñecer tamén o seu punto de vista por como se está a traballar nese aspecto. Martín Fernández Prado, que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde. Grazas por acompañarnos e por falarnos desa cita, non? Un punto de saída que vai ser o 15 de marzo, por decirlo de alguna forma, non? Sí, plan de acción, que soa moi ben. Pasar un pouco da teoría aos feitos e á práctica, que eu creo que en temas urbáns, en temas de cidades, é un elemento clave, que chegas aos cidadáns, chegas ás políticas, estás preto desas políticas, pois intentar aterrizar esa axenda para que sea de verdad un documento práctico para os cidadáns. Tamén está con nós Paulo Ramallo, que é o responsable de todo o que ten que ver coa economía e coas relacións internacionais e institucionais do Ayuntamento da Cámara Municipal de Malla. Paulo Ramallo, señor Ramallo, moitísimas grazas por acompañarnos. Moi importante, falaremos tamén do seu traballo, do seu desenrolo, dende un punto de vista desa partida da Axenda 2030 de Nacións Unidas e aplicada tamén ao que pode ser unha eurorrexión, que é moi importante poder desenrolar ese desenvolvemento sustentável polo que aposta vostede tamén. E em que os municípios terão seguramente um papel muito importante nos contributos que vão prestar. Que vai ser importante falar de todo isto. Luís Domínguez, un dos profesores tamén destacados e coordinadores desta axenda. Moitísimas grazas por acompañarnos. Boa tarde. Boa tarde. Como hai que facer? Xa abrimos a mesa, o campo de debate, para pasar, como dicía Martín, das palabras aos feitos. Que se pode facer? Por onde hai que tirar cando falamos de axenda urbana, cando falamos de estrategia conxunta de todas as cidades da Eurorrexión Galicia Norte de Portugal? Bueno, en realidade, os procesos da axenda urbana son os procesos que se están a implementar ou que se van a implementar en toda Europa. É unha das liñas de actuación que se van a privilexiar nos próximos anos. E xustamente o que intentan é seguir un pouco na mesma dinámica da Comisión Juncker, non? Unha mellor regulación, unha mellor financiación e un mellor intercambio de experiencias. Non se trata de crear máis burocracia, non se trata de gastar máis, se trata de que os recursos públicos e privados que se poden mobilizar facer as cousas de outra maneira, facelas máis eficientes desde unha planificación previa. Claro. E cal é a receta, señor Ramallo, para poder desenrolar, como dicía moi ben o profesor Domínguez, que non se multipliquen os costes, que non se multipliquen os salarios a pagar, que non se multiplique a burocracia, que é un dos problemas que hai seguramente para toda a xente. Cal é a receta un pouco para poder desenrolar como ten que desenrolarse esta axenda urbana, esta estrategia común do eixo atlántico? Depois de feito o diagnóstico, há que implementar, ou melhor, há que construir e implementar uma estratégia. Sim. E essa estratégia não pode ser feita sem a participação de todos os atores do território. E quando falo nos atores do território, falo naturalmente no poder político, mas também falo nas empresas, falo na universidade e falo naturalmente nas instituições, nas organizações da sociedade civil e na própria sociedade civil. Os próprios cidadãos têm que dar um contributo, têm que assumir essa estratégia para que as coisas possam ser implementadas de forma eficaz. E, em 2015, as Nações Unidas deram um sinal muito importante. Praticamente todos os países da comunidade mundial, em 25 de setembro de 2015, definiram uma agenda para 2030.
que tem 17 objetivos e tem uma particularidade muito importante, é que tem metas para serem atingidas, 169 metas. Aham. E o curioso de tudo isto é que se nos objetivos do milénio de 2000 até 2015 nós tínhamos 8 objetivos e eram objetivos muito mais focados e direcionados para os países menos desenvolvidos, a grande curiosidade dos objetivos da Agenda 2030 é que elas são para ser atingidas as suas metas, os seus objetivos, por todos os países, porque as assimetrias e as desigualdades não existem apenas no plano internacional e nacional, também existem nas regiões e, naturalmente, dentro dos nossos municípios e, obviamente, dentro da Eurorregião Norte de Portugal-Galiza. Como podemos definir, señor Fernández Prado, cal é a xenda urbana do Eixo Atlántico? Como nos pode influir a nós aquí en Vigo, en A Coruña, en Ferrol, en Santa María da Feira, en Porto? Como ten que marcarnos o futuro esas liñas, como ben apuntaba o señor Ramallo? Ben, eu creo que primeiro debíamos de facer unha consideración xeral, e que creo que as sociedades do mundo, e por eso a ONU, por eso outros organismos, a propia Unión Europea, por eso o Eixo Atlántico, por eso as cidades de Galicia, Norte de Portugal, entenden que vamos ou estamos en unha sociedade cada vez máis urbana, que esas cidades teñen un papel trascendental, digamos que outros siglos foron os dos estados, os das rexións, pero agora creo que todos temos claro que as cidades teñen un papel claro en mellorar esa calidad de vida, en dar servicios e responder ás necesidades dos cidadáns, e aí tamén eu creo que temos unha fortaleza enorme. En Galicia, Norte de Portugal, temos un sistema de cidades moi compensado, que chega a todo o territorio, e cando falamos das cidades en Galicia non son cidades, temos un disperso, o que chamamos o rural, aquí en Vigo, ou outras cousas que son cidades, outra forma, outro xeito de facer cidade, pero que facemos que cheguemos a todo o territorio. Tamén as zonas rurais e interiores e as zonas que coñecemos, porque ao final son as cabeceiras de todos esos ámbitos. Eu creo que aí é un dos reflexións que temos que facer de entrada, é dicir, fortalecendo estos polos, fortalecendo o sistema entre eles, vamos a crecer todos, vamos a fortalecernos entre todos e vamos a chegar incluso tamén ás zonas rurais e a desenvolver e mellorar a calidad de vida desas zonas rurais. Evidentemente, estos organismos, acaban de falarnos de centros de innovacións, pero tamén a Unión Europea, España está comenzando xa a súa propia xenda urbana, o Eixo Atlántico adiantou un traballo entre os dous países, cidades de Galicia, Norte de Portugal. Vamos marcando unha estrategia, unhas liñas de intervención, uns eixes principais que responden, eu creo que as preocupacións que temos ahora aos cidadáns, o cambio climático, a inclusión social, o desenvolvemento económico e emprego, bueno, unha serie de condicionantes que eu creo que están nas preocupacións da xente que nos escoita, é dicir, que lle preocupa pois, a xente que está ahora vendo o programa? Pois preocupalle todos esos, o emprego, a calidad de vida, ter unha cidade mellor, ter mellores servicios, entón, aí ter a planificación e ter estrategia axuda. Como vimos... Pero hai que executalo, por exemplo, políticas comuns de emprego en cidades que podan ser transfronteirizas. Aí o papel é fundamental das administracións tamén para poder poñelas en marcha, non? Para activalas. Decía Pablo, fai un minuto clave, todos os axentes teñen que estar. Evidentemente as cidades son, dito de outra forma o que decía de un mundo de cidades, son os axentes principais hoxe en día para acceder ao cidadano, para chegarse, estamos preto as cidades dos cidadáns, polo tanto, aí podemos facer cousas concretas, que esta é a segunda parte que queremos arrancar de algún xeito da Coruña. Eso é moi importante. É dicir, vamos primeiro a convocarse a sociedade. Que vamos a facer en Coruña? Pois o que decía ahora fai un momento Pablo, dice, que estén aí a sociedade civil, que estén as organizacións, que estén os concellos, que estén as administracións, que estemos a academia, e vamos a arrancar este traballo conxunto para decir que cousas concretas, que políticas sociais, que políticas de emprego, que cousas podemos empezar que sean palanca de activación, que sean pois esos proxectos que permitan a unha cidade de un tamaño de outro arrancar
e seguir millorando, porque todas están traballando, todas as cidades queren mellorar esa calidad de vida, pero que permite facer esa palanca? Eso, de algún xeito, que queremos empezar a discutir Tamén. é aterrizar ideas xenéricas, estrategias xenéricas que están feitas, que levamos feitas, que evidentemente comparten a ideoloxía desa Axenda 2030 mundial, que comparten a propia Axenda Europea en desenvolvemento, as políticas que vimos desenvolvendo e as preocupacións da sociedade, porque ao final o que se pide é dicir, dar resposta aos problemas dos cidadáns, as súas situacións, e aí creo que é unha ocasión excelente no foro que vai haber o día 15 na Coruña, sí, que queremos, para que os cidadáns, que as asociacións, se pode inscribir quen quera, poda colaborar, participar, e logo abriremos, evidentemente, procesos participativos abertos a través da web, para que todo o que quera aportar, coñecer e incluso pois criticar ou mellorar os documentos que se podan ir facendo, pois evidentemente enriquecerá o documento, será moito mellor. Definir obxectivos, profesor, e despois tamén creerse que isto é viable. Entón, aí entra que, por exemplo, como se pode concienciar, dicía antes, pois a alguén de Ferrol que pode ter unha estrategia común con alguén de Santa María da Feira, por exemplo. Como se pode facer ese traballo para aunar esforzos e tamén concienciar de que isto ten que ser así? Bueno, desde logo... Que un pouco a dúbida que un pode ter agora, por exemplo, alguén de Tomiño de Vilanova de Cerveira teñeno moi claro, non? E de Goián e de Vilanova de Cerveira, pero o mellor índonos aí a dous extremos de Eurorrexión. Sí, vamos a ver, estamos no mundo global e, polo tanto, no mundo global hai que posicionarse e hai que ter unha certa escala. Se eres excesivamente pequeno, nese mundo global as cousas son máis complicadas. Claro. Europa ten unha singularidade con relación a outros continentes. É certo que a urbanización é un proceso mundial, por eso as Nacións Unidas teñen a súa Axenda 2030. Pero a urbanización en Europa ten unha característica moi singular, e é que o que chamamos o policentrismo, é dicir, non hai esas macrocidades inmensas que hai en outros continentes de millóns e millóns de habitantes que xeneran uns problemas moi complicados. E, por outra parte, tampouco hai desertos demográficos enormes, distancias enormes entre núcleos urbanos. Europa é un continente que se pode camiñar. De feito, o Camiño de Santiago é unha prova evidente desto que estou a decir, non? En ese contexto, entre Ferrol e Santa María da Feira hai un primeiro elemento que é común: somos cidadáns, somos habitantes dunha cidade, e as cidades europeas e as cidades da Eurorrexión non son tan diferentes entre sí. É moito máis o que nos une que o que nos separa. Sen dúbida. E desde logo hai algo tamén fundamental: se queremos gañar escala, se queremos posicionarnos en Europa e no mundo, a Eurorrexión permite unha escala moito mellor para todos que cada cidade por libre. Cada cidade por libre ten un futuro bastante complicado, por moi importante que sexa ou por moitas potencialidades que sexa. Evidentemente, eso non quere decir que nesas dinámicas conxuntas se perda autonomía local, en absoluto. A autonomía local e a subsidiariedade é un valor, pero eso non é obstáculo nin é unha dificultade para a cooperación. Claro. Entón, señor Ramallo, cando, por exemplo, cando foi o presidente da Cámara Municipal de Viana e presidente da Riad, José María Costa, co secretario xeral do Eixo Atlántico, Xoán Vázquez Mao, xuntanza en Bruselas coa comisaria europea de cooperación transfronteriza, e comentaba: non entendo como España e Portugal non van máis da man en proxectos comuns transfronteirizos, tendo en conta o contexto xeográfico no que se moven e no que se desenvolven. Como se pode dar un pulo a iso, precisamente, para que en Madrid e en Lisboa entendan esta realidade que é Eurorrexión Galicia Norte de Portugal e poidan acometer conxuntamente para captar fondos para eses proxectos comuns de, como apuntaba Martín moi ben, temas de emprego, temas sociais, temas que teñen que ver. Eu acho que nós temos que partir de um pressuposto, é que o mundo mudou bastante. 60 minutos continua a ser 1 hora, 1000 metros continua a ser 1 quilómetro,
Mas a verdade é que tudo parece mais rápido e tudo parece mais próximo, mais perto. E a globalização trouxe mais competição, trouxe muitas oportunidades, também trouxe problemas, mas trouxe também uma visão diferente da forma como nós vemos hoje o desenvolvimento. E, portanto, todos nós já percebemos que quanto mais contributos dermos para uma rede global, para uma rede extensa, partilhando angústias, problemas, mas também oportunidades e soluções, todos nós ficamos a ganhar. E eu acho que o Eixo Atlântico é um excelente exemplo para aquilo que é a resposta à pergunta que me fez. E devo dizer até que há uma série de projetos que são capazes de aportarem, ao mesmo tempo, desenvolvimento, quer para a Galiza, quer para o norte de Portugal, quer para as cidades da Galiza, quer do norte de Portugal, se forem pensados numa lógica comum. Uma das questões que nos preocupa muito é a mobilidade. Nós falamos muito... Nós falamos muito da necessidade de fazermos melhorias na nossa ferrovia ou na rede ferroviária que liga a Corunha, Vigo, a Maia, ao Porto, a própria Lisboa. E os governos portugueses, o governo português e o governo, naturalmente, de Madrid, o governo espanhol, têm que ter em atenção aquilo que são as preocupações e as recomendações que todos os municípios que constituem o Eixo Atlântico, quer de Portugal, quer de Espanha, quer da Galiza, o têm manifestado frequentemente. E, nessa matéria, é muito importante que nós todos percebamos que, cada vez mais, os contributos locais são importantes para nós resolvermos e ultrapassarmos desafios globais. Ora, e é nessa escala que o Eixo Atlântico pensa e está a agir. Reúne os municípios, ouve os municípios, todos eles, de forma absolutamente equilibrada, todos sentados à mesma mesa, sem ninguém ficar no estatuto superior, num diálogo muito justo e equitativo, o que permite que nós tenhamos a capacidade de pensar em conjunto e pensarmos de uma forma livre e muito espontânea, o que permite que nós, no final, conseguimos encontrar zonas de consenso, soluções absolutamente consensualizadas, que de outra forma, puxando cada um para o seu próprio interesse, nunca chegaríamos a resultado nenhum. E mais, trabalhar em rede produz um trabalho mais eficiente e mais eficaz, mas, acima de tudo, traduz um trabalho com custos sempre mais baratos para o cidadão. Que eso é moi importante, Martín, o que acaba de apuntar o señor Ramallo, o tema que comentaba antes o profesor, ¿no? O tema do plantexamento futuro da xenda urbana, da súa aplicación, que non sexa máis burocracia e máis custos, ¿no? Que un pouco, seguramente, o quebradero de cabeza dos coordinadores da xenda de estrategia urbana do Eixo Atlántico, este plan de acción que comenzamos estamos xa empezando a traballar, o que quere ser, ao final, é un catálogo de boas prácticas. É dicir, que un alcalde, un vereador, unha persona que traballa, calquer funcionario dun concello, e incluso da sociedade civil, pois teña unos exemplos a escoller. É dicir, que todo isto libre. Cada cidade ten o seu proxecto, todas as cidades teñen xa o seu proxecto. Queremos axudar a millorar ese proxecto. De tal xeito que digan, mire, temos varios tipos de proxectos. Algúns que poden arrancar agora, outros que xa teñen algunha experiencia ou xa arrancaron, pero poden reforzarse, e algúns outros que son innovadores, que a verdad que non se probaron en ningún sitio, pero ao final estar aí 30 e tantos alcaldes e 30 e tantos presidentes de cámaras, pode haber moito intercambio. Por exemplo, para que a xente entenda, en tema de burocracia, ademais, nas cidades portuguesas teñen unha cousa que se chama o gabinete do munícipe, que é un exemplo de moi boa práctica. É dicir, que en unha sola ventanilla tes todo o concello e todos os servicios, todos os que en España, en Galicia, pero España en xeral, temos que achegarnos un concello. Sabemos que nos mandan dunha oficina a outra, que nos decimos,
El vuelva usted mañana, que está nuestro, ¿no? Esta experiencia portuguesa xa funcionando, Sí. xa... vaya se funciona. Funciona ben. Digo, trasladémola aos concellos españois, é unha cousa sinxela, sin grandes custos. Como decía Luís fai un minuto, elimina a burocracia, rebaixa os costes cos mesmos cartos e damos un mellor servicio. A xente vai estar moi contenta de non ter que ir 3 veces, de non perder unha mañá. Sí. É dicir, como este exemplo, quero dicir, temos moitas experiencias, moitas cousas que nos vamos a poñer en un catálogo moi amplo, para que cada alcalde, cada concelleiro, cada cidade diga, a mí me interesan estas 4, estas 5, vou a traballar en estas 4 ou 5 para que en un obxectivo de 2, 3, 4 anos quero acadar este éxito ou esta millora. Tampouco as cousas se fan paso a paso, non é necesario... Podemos ir millorando moito con cousas que ademais están testadas, que vamos a intentar facilitarlles aos munícipes axuda para obter fondos, onde poden financiar esa acción, que xente xa leva facendo estas cousas para chamar a outra cidade ou outro organismo interesarse, que a xentes implicados debe contar. É dicir, non te esquezas de que en esta acción pois este colectivo, claro, esta asociación son claves para ter éxito. Bueno, en xeral, unha guía de axuda para que ahora que os portugueses empezan un novo mandato e que tamén chega, eu creo que para preparar un programa atractivo no caso das españois que temos eleccións en pouco máis dun ano, sí, pois eu creo que pode ser unha enorme axuda para que estas cousas cheguen e milloren a calidade de vida dos cidadáns, que para iso estamos traballando. Luís, facemos moito fincapé nos concellos, pero que papel teñen que xogar as outras administracións? No caso de Portugal, a rexión norte e Lisboa, no caso de Galicia tamén, o que poidan ser as deputacións e a Xunta de Galicia neste caso. E os gobernos centrais, e os gobernos centrais tamén, e a propia claro. Unión Europea. Ahora eu creo que hai unha palabra que está máis ou menos de moda na xenda política, que é o da gobernanza. E efectivamente o modelo da gobernanza multinivel é un modelo que se está impoñendo en todas partes. Quero dicir, as administracións non son competidoras, non deben ser competidoras entre sí. As administracións están para servir ao cidadán e, polo tanto, para darlle o mellor servicio cooperando entre sí. Iso non quere decir que cada unha ten un papel moi concreto que xogar e debe ser soberana nese contexto e debe, ademais, facer orgullo desa soberanía, non? Sí. Non debe renunciar a elo. Pero unha xenda destas características non se pode desenvolver si solo son as cidades as que actúan. As cidades e as corporacións teñen que ser os líderes. Non esquezamos que a gobernanza ten que ser participativa, sin dúbida. Teñen que estar todos os actores, sin dúbida. Pero a responsabilidade de facer as cousas ten que ter o alcalde e a corporación municipal elegidos democráticamente Pero aí polos as veces cidadáns. necesitan ou precisan os cartos, non? As axudas das outras administracións para poder desenrolalas. Sí, pero eu quixera tamén romper un pouco. Os cartos non son das administracións. Ben. Bueno, había unha ministra que decía que que el dinero público no era de nadie, ¿no? Decía aquella ministra. Sí, claro, así nos vai a veces, pero É de todos. esa é unha realidade, é dicir, que hai que romper un pouco con certos conceptos como este que está moi difundido, de que este diñeiro é da administración tal. Non, o diñeiro é do conxunto da cidadanía. É o noso diñeiro porque o pagamos nós. Non sale de nada, sale dos nosos impostos, sale do que nós traballamos e pagamos. E a cambio, evidentemente, temos unha contrapartida moi importante, que son os servicios de un Estado realmente que ten moitos fallos, que ten moitas eivas, pero que está aí justamente para mellorar e para facernos unha calidad de vida superior. Por tanto, eu creo que a cooperación entre cidades é fundamental, e a cooperación entre administracións tamén, claro. Claro. E en Portugal, señor Ramallo, porque vostedes teñen aí esa facultade directa, vostede o vereador precisamente de Economía e de Relacións, para poder ter esa política empresarial, industrial, económica, de emprego, teña un pouco máis directo. Como ten que ser esa maridaxe? Nós temos que perceber que a Agenda 2030 nessa matéria é muito clara. Hoje em dia há uma palavra que se fala todos os dias, que é a palavra sustentabilidade.
Só que essa palavra não tem que ser apenas tratada do ponto de vista económico, também do ponto de vista social e do ponto de vista ambiental. Todos nós sabemos que hoje temos um problema ambiental para resolver. Todos nós sabemos que temos problemas de gestão de resíduos, problemas de gestão da água e outras tantas. E, portanto, onde podem as empresas, por exemplo, colaborarem? Precisamente nesta matéria. As empresas têm que perceber que, para serem empresas devidamente integradas no território e respeitadas pelos cidadãos, têm elas próprias que dar o exemplo a muitos níveis. Um dos níveis que têm que dar é a nível da responsabilidade social. Hoje, a responsabilidade social é também uma marca da empresa que a distingue das outras. Portanto, tem que ser vista como fazendo parte da ideia de sustentabilidade. O pagar salários justos é também algo que dignifica a própria empresa. Mas, acima de tudo, a empresa é um ator essencial de promoção do emprego e de promoção do bem-estar. Não havendo quem invista, quem produza, quem arrisque, não há empregos. As famílias não têm capacidade, elas próprias, de viverem apenas daquilo que o Estado lhes pode dar. E o Estado também precisa, para ter receitas, de receber impostos, naturalmente, das empresas. Mas sobre essa matéria, eu ainda gostava de dizer o seguinte. Fala-se muito hoje em proteção do meio ambiente. Questão que eu coloco. E o que é que nós fazemos? E o que é que as empresas fazem de concreto para proteger e promover o planeta, o meio ambiente? Falámos muito em economia circular. O que é economia circular? É tentar diminuir ao máximo, os resíduos. É fazer dos resíduos um valor. É recolocar aquilo que ia para o lixo, o resíduo, na cadeia de valor novamente. Por exemplo, a Maia deu um exemplo. Nós temos uma empresa chamada Maia Ambiente, que é a empresa que faz a gestão dos resíduos, que faz a recolha dos resíduos e faz toda a limpeza urbana. Mas depois esses resíduos também têm que ser tratados. E nós constituímos uma associação com 8 municípios, chamada Lipor, que faz o tratamento dos resíduos. E como é que nós tratamos a questão dos resíduos? Nós criamos um sistema em que os resíduos são separados. O vidro vai para um sítio, o papel e o cartão vai para outro sítio, os resíduos orgânicos vão para outro sítio e os resíduos indiferenciados vão para um outro local. Apenas os resíduos indiferenciados são pagos pelo meu município da Maia, Alipor, para tratamento. Porque os outros resíduos são resíduos que têm um valor e, portanto, a Alipor, quando os recebe, não nos pede qualquer tipo de contribuição financeira, porque ela própria vai conseguir revendê-los a outros agentes económicos que o vão recolocar na cadeia de valor, na indústria vidreira e outras coisas similares. Ou compostáceos orgânicos. Ou compostáceos orgânicos. O agro. E mesmo os resíduos que são indiferenciados e que nós temos que pagar um valor, a Lipor, essa empresa intermunicipal, o que é que faz? Aproveita para fazer adubos orgânicos e, portanto, retira dali também algum valor e tem um processo de incineração numa fábrica que construímos, que no final o resultado é recolocar o produto dessa incineração na energia elétrica. O que significa que nós conseguimos, com os resíduos indiferenciados, abastecer durante um ano uma população na ordem dos 150 mil habitantes. Ou seja, estamos aqui a falar de economia circular. Quanto mais nós conseguimos recuperar resíduos recicláveis e recolocá-los na cadeia de valor, estamos a fazer o quê? A contribuir para proteger o meio ambiente. E, portanto, isto é possível fazer com políticas públicas, mas também, obviamente, com a participação dos cidadãos que são sensibilizados e assumem essa vontade de separar os resíduos e depois com a indústria que se coloca à nossa disposição para fazer o aproveitamento dos resíduos e recolocá-lo na tal economia de valor. Coordinar, qué palabra más bonita, señor Fernández Prado, qué difícil a veces, ¿no? Coordinación, cooperar,
Sí. para que precisa, falaba antes o señor Ramallo, o tema das infraestructuras, pero hai outro, política industrial e outras moitas, aí tamén haberá que facer moito traballo de campo para concienciar, non? É verdad que moitas veces bueno, nos paramos ou vemos ou gastamos máis esforzos nas diferencias, en separarnos, que a veces en traballar conxuntamente. A min este tema do eixo atlántico levo, que coñezo fai moitos anos, pero eu comparo normalmente cando me dice isto é como a selección española ou a selección portuguesa. É dicir, ali están o do Madrid, o Barça, están os de Porto e Benfica, todos xuntos, e se abrazan cando meten o gol, e si chegan a ser campeóns de Europa como este agora Portugal ou España en fútbol sala outra vez, non só en fútbol, bueno, que gañan de todo agora xa. En calquer caso, é dicir, é verdad que hai momentos en que pues, habrá un Madrid-Barça e pelearánse. Pero hai outros momentos en que traballando xuntos podemos chegar a outras cousas. Evidentemente, estes traballos... Posso fazer aí um reconhecimento muito importante? Eu tenho que reconhecer aqui perante os meus colegas, e aqui na Galiza, que muitas das vezes nós, municípios portugueses, conseguimos ter discussões e construir soluções no âmbito do eixo atlântico, em diálogo com os nossos colegas galegos, que nós sozinhos, dentro da nossa casa, fechado nas nossas portas portuguesas, não o conseguíamos ter. Sí, sí. Moi interesante. Eu, o que teña participado en algunha destas reunións, eu creo que tamén unha especie de terapia colectiva. É dicir, ao final, como decía Luís, os alcaldes, as cidades, teñen problemas moi similares. Todos estamos discutindo temas de mobilidade, de basuras, de atención aos maiores, de servicios de transporte, de cousas. Non hai grandes diferencias, nin tampouco cos franceses, Claro, que estamos discutindo cousas. Entón, eu cando escoito ali os autarcas, os alcaldes, os presidentes das cámaras, dices, están entre eles, solo escoitarse e poñer conxuntamente o problema é un traballo que paga a pena. É dicir, que de verdad se sacan conclusións e eu creo que se aprende moito dos outros e va con ganas de escoitar. Evidentemente é unha oportunidade para xenerar valor añadido. É dicir, que eu creo que esa cooperación, esa coordinación, estes organismos son claves. O cidadán, ao final, non é tan distinto. O cidadán, os problemas que ten un maior en Malla ou en Na Coruña, un problema non é tan distinto. Polo tanto, se entre todos poñemos en contacto as nosas sociedades, as nosas organizacións, para que entre elas tamén se intercambien opinións, intercambien experiencias, sei seguro que crecemos e seguro que vamos a dar un servicio mellor. Outro día en Malla falouse moito de mobilidade, dos problemas de mobilidade tamén como algo importante dentro de establecer unha axenda urbana, unha estrategia común das cidades de futuro, das cidades do futuro. Que grado de importancia ten de relevancia, Luís, precisamente a mobilidade para poder establecer esa política conxunta agora que temos pois ese tren Celta, que máis que polo clube de fútbol é pola época do tren, non? Que é prerrománico, prerromano casi o tren que temos, que nos conecta tan tarde con tanta lentitude con Porto. Que importancia teñen as comunicacións ferroviarias, terrestres, precisamente, marítimas, entre as diferentes localidades en diferentes cidades? Eu creo que sin decir que está todo feito no terreo da mobilidade interna, creo que o gran desafío de Eurorrexión, máis que a mobilidade interna, é a mobilidade externa. Eu creo que o gran desafío de futuro, un dos grandes desafíos, porque hai máis, pero un dos grandes desafíos é a conectividade do noso territorio con Europa e co resto do mundo. A través das vías marítimas, no que temos unha fortaleza que temos que explotar ao máximo, pero fundamentalmente tamén a través das grandes liñas ferroviarias europeas, nas que, infelizmente, estamos quedando a marxe. Sí. Porque o corredor Aveiro, sí. O corredor de Aveiro, Salamanca, Valladolid, Irún, déixanos
nunha esquina temos que intentar conectarnos con eso. Por lo tanto, eu creo que ese é un desafío moi importante, pero eu quixera tamén facer Falaba outro atención... día Vicente Boluda, o empresario valenciano, nunha ponencia en Asturias, porque falaban do corredor mediterráneo, e dicía, en España, só, por agora, o 5% das mercadorías van por transporte ferroviario, pero es que en Europa é o 25% e cada vez as estradas están máis colapsadas. O futuro é ese. Comentaba el que ten, vamos, ali que, ademais, que domina os containers en Valencia. Custe ambientalmente moito máis recomendable, bueno, ten moitas ventaxes. A nosa fortaleza marítima, ten unha fachada marítima moi importante, e uns portos moi interesantes, non vale de nada se non temos conexión ferroviaria. Se a conexión ferroviaria teremos unha potencialidade que nos haremos que han de explotar. Por tanto, ese é un tema importante. Pero quixera tamén chamar a atención sobre outro tema que me parece moi importante. Falase moito de transición enerxética, é moi importante, o cambio climático. Pero hai outra transición non menos importante, e que é inevitable, que é a transición digital. E no campo da transición digital hai algo que a min personalmente me preocupa moito. Seguimos coa brecha digital en Galicia, Sí, pero hai un problema social que me preocupa moito, que é a exclusión social que pode afectar a sectores moi importantes da poboación, fundamentalmente os máis vellos, que poden quedar moi marxinados se non somos quen de idear mecanismos que lles permitan facer esa transición e entrar tamén nese mundo digital que inevitablemente é o futuro. Quédanos 3 minutos, pero outro día quedábamos os datos do propio Ministerio. Galicia está terceira pola cola, porque o obxectivo de Europa, de Bruselas, é 2020, como mínimo 30 megas, todos os habitantes de Europa teñen que estar conectados. Aquí estamos de 30 megas, só era o 50 e pico % da poboación en Galicia, e moito aínda por facer, e quedan 2 anos. Señor Ramallo, para pechar o tema das comunicacións, quería preguntar. Muito rapidamente sobre isso. Quer a agenda urbana, quer a própria do Eixo Atlântico, quer a agenda 2030 das Nações Unidas, são claras na necessidade de ninguém ficar para trás, de promovermos a inclusão do cidadão. Ora, o cidadão é, ao mesmo tempo, cliente e acionista da cidade, do município. E, portanto, nós temos de ser capazes de ter uma relação transparente e de confiança com o cidadão, mas também sermos capazes de comunicar muito bem com eles. Porque se não tivermos um plano de sensibilização, nós não vamos conseguir nada. E esta questão do mundo digital, eu acho que a Europa até está um bocadinho atrasada relativamente a outras geografias que no passado estavam muitíssimo mais atrasadas. Um exemplo. No passado, os Estados Unidos, o Japão e a Europa dominavam tudo que era ID, tudo que era desenvolvimento e que era investigação. Nós hoje sabemos que a China, uma boa parte do dinheiro gasto em ID é feito pela China. Mas, em contrapartida, nós na Europa ainda somos aqueles que mais participamos em ajudas ao desenvolvimento junto dos países menos desenvolvidos. E, por exemplo, Portugal e Espanha, que foram países colonizadores e que se relacionam com países menos desenvolvidos, têm aqui uma oportunidade muito grande para, integrando-se e promovendo estes objetivos da Agenda 2030, os tais 17 objetivos, junto a esses países, seguramente que temos aqui até oportunidades para as nossas empresas poderem se internacionalizar. Paulo, Luís, Martín, moitísimas grazas por estar con nós neste programa para falar da Xenda Urbana e ata outra para poder falar e sorte o día 15 en A Coruña, plan acción xa da Xenda Urbana do Eixo Atlántico. Moitísimas grazas a ustedes por estar con nós. Despedimos na radio e aquí tamén na tele, en Localia, de Icalogo.